Bos días. Bos días, aquí Pescadería Manolo. Vaya, Manolo, confundícheste. É peixería. Perdoa, que vas mercar? A ver, quero un bacalao e 2 lenguados. Ollo, non se din nin bacalao nen lenguado. Dice bacallao e máis linguado. Irei por eles sobre as 2:30. Aquí te espero. Bos días. Bos días, aquí Peixería Manolo, que queres encargar? Mira, pois esta noite teño unha cea e gustaríame mercar uns bogavantes, unhas centolas, un besugo e máis un rape. Vale, pois perfecto, porque isto teño unhas ofertas boísimas nas centolas e nos bogavantes. Pero cuidado, non dimos nen besugo nen rape, dicimos ollo mol e peixe sapo. Sabes que? Creo que tamén gustaríate ou interesaríache mercar unhas merluzas. É verdade, pero dice pescada, non merluza. Pasarei por eles sobre as 9, máis ou menos. Perfecto, tens razón, entón quedamos así. Hola, é isto a peixería? Sí, Peixería Manolo, encantado. Bos días, non sei que mercar. Podería recomendarme algún pescado? Sí, por suposto, de feito temos unhas ofertas nas truchas, justamente. Ollo, dice troita. Tamén quixera levar uns jureles. En tal caso serán uns xureles, pero sí, os meto na cesta e xa preparo o teu envío. Iso, tes razón. Pasarei por eles nunha hora máis ou menos. Pois aquí o guardo. Dígoche!